Damos paso aos deportes. A Mancomunidade Arousa Norte premiou aos deportistas, clubs e entidades que destacaron polos méritos deportivos no 2016. A Casa de Cultura de Boiro acolleu a pasada noite o ato de entrega dos premios ao deporte Arousa Norte, que recoñecen nesta primeira edición o traballo e o esforzo dos deportistas María Vilas, Adrián Mosquera, os Club Deportivo e de Remo Cabo de Cruz, os dous de Boiro, o Natural Sport Videlgui de Ribeira, Gealsa Rianseira como empresa patrocinadora e Pepe Moure, Ricardo Ribeiro, Juan Carlos Brión e José Manuel Novoa. O alcalde de Boiro, Juan José Díaz, deu a benvida aos asistentes ao ato destacando que todo Boiro se enorgullece de ser a capital do deporte ourosán e incluso do deporte galego, ao congregar na Casa de Cultura unha excelente mostra do potencial deportivo da comarca e de toda Galicia. En nome dos 4 alcaldes da Arousa Norte, de todos os veciños dos 4 concellos da Arousa Norte, por darnos a benvida a este primeiro acto que se fai destas características na nosa comarca. Espero que apremiaba que os 4 concellos fixéramos un acto deste tipo en reconhecemento o que é os nosos deportistas que acadan éxitos, que teñen unha trayectoria tamén, que teñen unha historia e que entre todos fixeron posible que este acto se fora adiante, porque sin eles non sería posible. Eu queria tamén agradecer a todas aquelas xentes que estuveron ao largo da historia detrás do deporte das 4 comarcas, os pasados, os presentes, a todos os directivos, afeccionados, socios, colaboradores, entrenadores, pais, nais, a todos os técnicos de deportes por ese traballo. O presidente de Arousa Norte, Adolfo Muiños, destacou o compromiso da mancomunidade co deporte, apuntando que co deporte e a vida saudable se comprometen co futuro da comarca e de Galicia. Referíndose aos premios do deporte Arousa Norte, o presidente da mancomunidade subliñou que o evento ven a inaugurar unha serie de accións propias que teñen como obxectivo actuar como atractivo turístico para pôr en valor a calidade da oferta de Arousa Norte como un destino singular nas posibilidades que ofrece Galicia ao visitante. Quería agradecer todo o esforzo que se fai, dedicación e compromiso que realizades todos. Aquí eu creo que gustame facer fincapé, sobre todo, nas familias. As familias sodes absolutamente fundamentais, non nos cansaremos de repetilo cada vez que falemos do mundo deportivo. Son importantes as institucións porque dan cartos, algunhas veces máis, outras menos, pero son importantes as familias porque son as que contribúen no día a día a ese esforzo da xente, que ao final fructifica en algunhas ocasións en premios, en galardóns, en competicións, unhas de máis nivel, outras de menos nivel, mas todos os que pasamos ou que pasan polo mundo do deporte, estou convencido que grazas ao deporte somos mellores persoas. Entón, iso xa é algo absolutamente positivo e o esforzo das familias de levarnos, de forzarnos, de facer que cada día esteamos no noso posto de adestramento, de comprarnos ese chándal, de levarnos a tal clube e a tal outro, ás veces desplazarse centos de kilómetros para acompañarnos en competicións ou mesmo nos adestramentos, pois é absolutamente fundamental. Sen familias, sen pais, nais que acompañasen esa práctica deportiva, non habería nada. Nun acto conducido polo xornalista deportivo Terio Carrera e ao que tamén asistiu a deputada provincial Ánsela Franco, fixéronse entrega dos premios do circuito 4 carreiras e unha meta 2016 que se disputou polos 4 concellos da mancomunidade. Nesta proba resultaron gañadores na modalidade masculina a Casadoui, Juan Antonio Gude e José Lojo Ribeira, como primeiro, segundo e terceiro clasificados respectivamente. Na modalidade feminina quedou de primeira Rocío Albite, segunda Lara Buit e terceira Natalia Lorenzo. Tamén recibiu un premio ao Club Barbantia Roda por aportar o maior número de inscritos e o Colexio Galaxia por ter o maior número de nenos inscritos.